A Xunta presenta un orzamento de 14.240 millóns de euros para o 2026. Neste documento refórzase a sanidade, a educación, a política social e o emprego para promover o crecemento de Galicia. Esta mañá celebrouse un Consello da Xunta extraordinario onde o Goberno galego aprobou o proxecto de lei de orzamentos da comunidade para o 2026, contas que ascenden a 14.240 millóns de euros, en as que o Executivo Autonómico aposta por reforzar o gasto social. Un 2,1% máis que os orzamentos aínda en vigor do ano 2025. Son unhas contas novas para un novo escenario, como decía, hai demandas que permanecen, pero tamén hai moitas que cambian, a necesidade de adaptación é permanente. Pida que lles decía, 2,1%, se non estivera presente esa merma dos fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia, o incremento estaría cerca do 5%, un 4,6%, casi un 4,7%, se se mantiveran as circunstancias que tivemos estes anos. Un crecemento focalizado onde ten que estar, nas áreas sociais, nas áreas para axudar as persoas, nas áreas para manter un nivel aceptable. A principal diferenza é o fin dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia activados tras a pandemia. O orzamento do 2026 dedica 10.588 millóns de euros a gasto social, 321 millóns de euros máis que o deste ano, cun incremento do 3,1%. O orzamento medra en 300 millóns de euros, en números redondos, e o 100%, prácticamente a totalidade dese incremento vai para as consellerías que coidan das áreas ás que me estaba referindo, Consellería de Política Social, Consellería de Sanidade, Consellería de Educación e Consellería de Emprego. Lóxicamente, iso supón unha disminución noutras áreas, noutros departamentos da Xunta de Galicia, o da propia presidencia da Xunta, que ten os seus orzamentos, teñen que baixar para que as áreas sociais poidan seguir fortalecéndose. A Xunta reforza anualmente a partida para a sanidade. Para o vindeiro 2026 destínanse 5.650 millóns de euros á sanidade preventiva, co calendario de vacinación e un novo pulo aos cribados de distintos tipos de cancro. Tamén se mellorará a dotación en atención primaria e se reforzará o programa de saúde mental. Apostar pola sanidade pública, a sanidade preventiva, a consolidación da educación gratuita dende a gardería á universidade, dar un novo pulo á vivenda pública para cumprir cos nosos compromisos, priorizar a economía productiva para xerar emprego estable de calidade, dotar de recursos as novas competencias do litoral, mellorar o cuidado do territorio con máis recursos e efectivos, aumentar os apoios aos concellos e comezar a preparar o Xacobeo 2027 e a seguir apostando por un turismo sustentable como factor de riqueza da nosa comunidade autónoma e de xeración de emprego. Rueda destacou que a Xunta manterá as 120 baixadas de impostos aprobadas nos últimos anos e aplicará 5 novas: a deducción no IRPF pola compra de libros de texto e material escolar, vantaxes para os contratos de vitalicia, a exención tributaria ás axudas a enfermos de ELA afectados por talidomida e damnificados polos incendios, e a ampliación da rebaixa pola compra dun piso no imposto de transmisións patrimoniais das familias monoparentais.